A placa que homenaxea os caídos do bando nacional está colocada na fachada principal da igrexa de San Francisco. O goberno local quere que sexa retirada canto antes. Esa placa pois ten unha significación e un contido simbólico pois de carácter franquista e pois nos sopesamos a posibilidade de dirixirnos á igrexa para pedirlle a retirada desa placa. Para iniciar o proceso, o asunto terá que ser abordado en Xunta de Goberno. Dai sairá a petición formal ao Arcebispado de Santiago para que se cumpra a Lei de Memoria Histórica. Pola nosa parte, dende logo, pois queremos seguir, non? Dignificando, non, a memoria histórica e aquí trátase pois precisamente deso, non, de tratar de pechar pois unha páxina pois moi oscura da historia de España, pero que tamén en Cambados pois evidentemente tuvo a súa pegada. A placa franquista da igrexa de San Francisco é un dos poucos vestixios que quedan da ditadura en Cambados. Pode que se nos escape algunha plaquiña pequena destas de edificios construídos no seu momento, non? Pero, bueno, a idea, dende logo, é que non exista ningún tipo de simboloxía franquista, por moi pequena que sexa, en todo o municipio de Cambados. No Rueiro cambadés tampouco queda xa ningunha nomenclatura evidente do franquismo.